moi importantes. Para traballar coa pedra ten que ser un canteiro. Por eso eu, despois de ser un albañil, pasei a ser un canteiro. E sabedes que despois a empresa mandábame traballar en obras privadas de xente moi rica, porque esas son obras de arte. Non tanto como as de pintores famosos, pero nun futuro é posible que sean, porque nin quen fai eses traballos. Por eso, viña que vos pensaras en ser un profesionales, e a única forma de poder ser ricos incluso. E iso é moi importante, porque por o mundo adiante hai xente moi rica e hai xente moi pobre, pero os ricos sempre viviron moito mellor, porque ten cartos. E para ter cartos hai que estudiar moito e traballar moito. E ter idea. Idea das cousas que imos facer, para que queden ben, para que queden seguras, para que lle gusten a outras generacións que ven detrás de nós. Eu vin obras moi importantes tamén en Suiza, feitas por outros canteiros que me chamaron tanto a atención que casi me gustaría volvelas a ver outra vez. Vou vos contar unha historia de uns canteiros que construíron un ponte. Un ponte, sabedes que naqueles tempos, non había cemento, os pontes facían os canteiros, eran de pedra. E chegaron a facer